Carneiro Álvarez, que forma parte do persoal da USC. Naceu en Samos, Lugo, o 25 de decembro de 1955, é licenciado en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid e doutor en Socioloxía e Ciencia Política pola Universidade de Santiago de Compostela, na que traballa actualmente como director de comunicación e profesor na Facultade de Ciencias da Comunicación no campus de Compostela. Grazas por vir. Grazas a vos. Xa choveu, Sí. Bueno, moitas grazas, en primeiro lugar, a plataforma Na Encrucillada por todo o que fan e por organizar este acto e particularmente por convidarme. Eu veño moi gustoso, xa os sabedes todos os que me conoces, e incluso pago con gusto a multa de parque por enésima vez, me parece, esa remarca que quería. Gracias á facultade do equipo da Canaria, da Carmen Olivera en cabeza, porque vexo que hai tesón e interés por convertir este centro nun centro grande, da Universidade de Santiago. Creo que en calidade xa o é. E gracias tamén a vos, a todos, por estar aquí, e sobre todo por ter interés nestas cousas, que algunhas veces, de verdade, eu xa mañá, cando facía así unha especie de guión e elaboraba estas transparencias que, como podades ver, non están moi elaboradas, porque foron elaboradas, parecíame que tiña moito interés e ao mesmo tempo que para moita xente pouco interés o tema da comunicación. Eu estou totalmente de acordo co que dicía Dolores Estela, que ademais de colega miña en Madrid, un pouco máis atrás, porque lá no bateu con 55, somos veciños e amigos desde hai moitos anos, e comparto prácticamente todo o que dicía, incluso cando dice que se aprende o aparello enseguida. Pues claro, agora os medios o que fixo o de Galicia, que les gustaba a idea, é convertir o periodista nun todoterreno, nun multifunción. Dan un aparello destes e enseñan a manejar xa, desde aí que mandan a foto a internet. O mellor podría estar xa Dolores, tú que non eres unha periodista moi interesante, xa te podías ter a foto do público metida na página, non? E andan facendo de todo. Pero claro, o mundo é un mundo que vai cambiando, un mundo... Non sei que onde ten isto para avanzar. Sí. Baixaremos un pouco a luz daqui, que son os gramos. Bueno, non sei. Tampouco hai moito que ver. Pero... A mí gustame moito o título desta plataforma, gustame o título desta mesa redonda, tamén, é dicir, a encrucillada. É dicir, a encrucillada é un lugar onde se cruzan os camiños, non? Donde se cruzan, hai máis, hai... Carai, non está a flecha aquí. Aí está. E fixadevos no camiño, é dicir, o mundo ten cerca de 7.000 millóns de persoas. Fan falta camiños e cruces e encrucilladas para dar orientado todo isto. É dicir, o 90% desta poboación vive no hemisferio norte. Tan solo o 10% vive no hemisferio sur. Pero as previsións son increíbles. É dicir, no 2100 no mundo habrá 10.000 millóns de habitantes. Isto son datos oficiais sacados da División de Poboación do Departamento de Asuntos Económicos e Sociais das Nacións Unidas, que tamén dicen que a India vai superar xa no 2025 en habitantes, vai ser o país máis poblado do mundo, e vai superar a China, que nestes momentos é o que máis ten. Pero claro, estamos nun país nun mundo en donde no 2009 había 81 millóns, é dicir, o 13% dos 620 millóns de mozos de 15 a 24 anos que estaban no paro, desempregados. Son datos sacados da Organización Internacional do Traballo. Verdad que
é unha cifra que fai temblar, non? Bueno, pois aumentou desde 2009. Esta cifra aumentou. En España non é menor esta cifra, é dicir, é da xente nova, o 54% da xente nova está, 54,7% estaba parada no ano 2010, no ano 2008, 62%. E é de mulleres e homes xa nunha cantidad casi idéntica. Estamos con Marcos e en Galicia como anda? Pois mirad, de tantas millóns de persoas no mundo, en Galicia só ten 2.700.000 persoas. E aquí vivimos 2.700.000, nunha cantidad un pouco superior de homes, ou porcentaxe superior. E na provincia de Lugo, moitas menos. É dicir, 351.000 persoas viven na provincia de Lugo. Son datos de Lugo. Cunha densidade de población verdadeiramente escalofriante tamén, neste caso por pequena. Pensade que temos na provincia de Lugo unha densidade de poboación de 35,9 habitantes por kilómetro cuadrado. Na zona de Ourense, 46,1 habitantes por kilómetro cuadrado. Nas outras, un pouquinho máis. E temos unha poboación envellecida, totalmente envellecida. Temos poucos xóvenes, os poucos que temos no paro, e unha poboación envellecida cobrando o desemprego. Estes datos demostran claramente a dificultade da comunicación cando eu penso da información, cando eu penso ademais que a pesar de estar distribuída a información neste país polos medios privados, fundamentalmente a través de medios privados, a pesar disso, a información hai que considerarla como un ben público. Por lo tanto, tiña que chegar a toda a población, a todos os pobladores e a todos os lugares. É moi difícil, como vedes, é moi difícil. A población que ten Galicia, e sobre todo a que ten a provincia de Lugo, case se podía facer información boca a boca. Pero ademais agrávase outra situación, que é que Galicia ten o orden de entre 32 e 35.000 aldeas rurales, e destes xa hai deshabitados, totalmente deshabitados, 1.500 lugares deshabitados. É dicir, algúns deles que non nos extrañe, que non vos extrañe, se vos dices que vos tutei, que non vos extrañe que algúns deles teñan alumbrado público, posto xusto uns días antes de morrer o último veciño do pueblo. E así galomeando. É dicir, é un caso que eu conozo un señor que morreu aos 86 anos e nos últimos 25 todos os anos facía un escrito que lle encomendaba aos seus filhos que lle fixeran, eran universitarios, un escrito reclamándolle ao alcalde do concello que lle fixera a fonte, que arreglara a fonte e a escola. E morreu, xa digo, aos 86 anos, fai pouco tempo, sin fonte e sin escola. Agora, o outro día dixeronme que iban a arranxar a fonte. E é, cando preguntei cantos vecinos quedaba, un que vai os fines de semana, que é precisamente o que vai a levar a fonte. Vamos ao concello. Pero claro, as cousas cambian, non? Teñen que ir cambiando, de feito, todo isto está... Dolores dice que pasou da máquina de escribir ao iPhone, pero cambiou de siglo e cambiou de milenio. Non é ninguna broma tampouco. Estamos falando xa de outro siglo e de outro milenio. E pasamos, eso sí, dunha Galicia inmensa e
aborrotada de concellos, seguimos na mesma, que ainda non se deron pasos na reorganización territorial que creo que era necesaria. E pasamos, digo, de milenio e incluso fixas, pasamos da cartilla, da enciclopedia, do silabario, da regla na escola, pasamos a que cada un dos ciudadanos deste país teña un teléfono móvil. É dicir, 44 con 3 millóns de líneas de teléfono móvil hai en España. É dicir, algo máis que os habitantes que ten o país. E hai en España, no mundo, 4.000 millóns de teléfonos móviles. En donde está, pois, os sistemas de comunicación? É dicir, quen suple agora a tarea de información? Onde van os novos a buscar información? Está claro. A donde van? Pero, por que van aí os chorras a buscar información? Por varias razóns. Unha delas, eu creo que hai hoxe unha cultura digital distinta da que nunca houve. Hai unha experiencia xa no manexo das tecnoloxías. Hai unha experiencia non moi larga, pero que se acentuou e que se implantou con moita rapidez todo isto da internet. Hai máis millóns de tantos números de teléfonos móviles en España como ten habitantes, pero que no ano 93, que está aí ao lado, na mitad das aldeas do rural de Lugo non había teléfono. Non había. E é que tampouco nos vendan isto como que foi unha evolución. Foi un cambio e unha evolución por negocio, entre outras cousas por grandes negocios da comunicación. Porque as empresas de comunicación, e despois de falar algo delas, das galegas, que son soportes tradicionales de información, tamén son negocios, pero esas están nun momento realmente crítico na actualidade. Pero non están nesa situación crítica os negocios das multinacionales, da telefonía móvil, da informática, etc. Esos son os negocios puxantes, asentados non se sabe nin siquiera onde. Hai unha enquisa interesante, unha enquisa moi interesante, que é outra das razóns, eu creo que dá lugar a outra das razóns, feita con uns 1.200 rapaces americanos, feita con pais, e feitas tamén con escolares non sei se teño algo aquí, con escolares destas provincias. E resulta que as principales diferencias entre os estudiantes, os pais e os profesores respecto a esta imposición, que non digo que sea mala, pero que se impuxo claramente, transacción da información a través do digital, hai unhas diferencias moi importantes. Mirade, os estudiantes queren mellor recibir información que sea áxil, que sea de forma que les chegue por múltiples fontes, é dicir, que sea variada. Os pais e os profesores queren máis que sea suministrada con a súa lentitude, que sea controlada esta información e que teña, digamos, unhas fontes perfectamente atribuídas ou conocidas. Os rapaces queren máis procesos, queren que haxa cuestións en paralelo constantemente, que haxa, por decirlo de alguna maneira, multisecuencias. Os pais prefieren un único proceso e facer unha sola tarea cada vez. Os rapaces americanos e os de aquí son igual. Os rapaces americanos prefieren procesos con imágenes, moita imagen, moito sonido, vídeos, vídeos movidos e con interacción entre varios. Os pais non.
e os profesores prefieren procesos, contextos capaces ou dispostos para ser analizados, é dicir, con menos imagen e a que o sonido este máis armonizado, digamos, co conxunto. Os rapaces prefieren acceso aleatorio, é dicir, navegar, a linguaxe moderna, por onde sea, información mediante hiperenlaces, de aquí a acolá. A xeración anterior, non sei se é a xeración anterior a dos pais, creo que xa non, prefieren acceder á información de maneira máis lineal, máis lógica, máis secuencial. Os rapaces prefieren interactuar na rede. Os pais ou os profesores prefieren que os estudiantes e os seus fillos traballen de maneira máis individualizada, máis reflexiva. Prefieren os estudiantes a satisfacción e a recompensación inmediata. E iso é algo que os que tedes fillos vede o que está que ocurre ou o alumno. Inmediatamente hai que aprobar, inmediatamente hai que satisfacer aquel ego ou aquela necesidade. Os profesores prefieren que haxa satisfaccións en función de recompensación dunha forma diferente. Prefieren os rapaces aprender aquilo de forma rápida e aquelas cuestións que son relevantes e que ademais tamén nos significan eles, que tamén nos poden facer relevantes. Claro, os pais danse conta e os profesores que esa aprendizaxe rápida non fai a ninguén relevante, entón prefieren moita máis seguridade e uns planes distintos. Ben, por que digo todo isto? Porque o mundo, efectivamente, pasou desde a enciclopedia Álvarez en moi pouquinho tempo a multitude de líneas telefónicas e a multitude de operadores que fan que a información sexa diferente. Dolores Cela laiábase de que hai escritos, que hai textos, que hai material periodístico publicado en medios tradicionales e que aparece en calquera outra web sin ningún tipo de control, sin ningún tipo de cambios ou con cambios, ou cos cambios que o novo autor quere darle, que ao mellor son cambios ou sesgos. E iso pareceme que é algo prácticamente imparable, pero obviamente en Galicia ocurre, e hai hoxe multitude, despois Marcos Pena vai nos falar dun dos máis novos, que naceu dos periódicos máis novos que temos en internet, porque, curiosamente, en Galicia desapareceron recentemente algúns periódicos, 3 periódicos en papel, pero aparecen outros en internet. Desapareceu Galicia Hoxe, desapareceu o xornal e máis, desapareceu tamén en papel A Nosa Terra, un periódico co que eu estaba moi encariñado, porque é onde empecé a escribir como periodista lá no ano 1977-78, finales de 77-78. Pero desapareceu e é como se desaparece, e cando desaparece un periódico escrito, eu creo que algo se vai, Ainda así, con estes habitantes e esta distribución de población que ten Galicia, que enumerei antes, temos un elenco importante de medios de comunicación e dunha calidade extraordinaria escritos. E creo que o que vai ocurrir de agora en adiante é que estes medios de comunicación escritos que nós temos van a ter que remodelar, digamos, non a súa función, pero sí os seus contidos, para facelos quizá aínda máis reflexivos, máis sosegados, máis tranquilos, máis como queren os mestres. Porque os rapaces, que vamos a máis adiante, tamén estarán un pouco nesa onda, e terán que ser, ao mellor incluso os géneros periodísticos son modificados para que teña máis peso a interpretación e a opinión nos propios medios. Pero temos en Galicia
un número moi importante de periódicos e creo que, como dicía ao principio, a información temos que interpretarla como un ben público. Por lo tanto, estes periódicos, ainda que sean empresas privadas, pareceme que temos todos a obligación de cuidalas e teñen a obligación de cuidalas desde logo tamén as administracións públicas. Non estou dicindo que den subvencións indiscriminadamente nin que fagan compra de montades. Estou dicindo de apoiar a unha industria periodística, a unha industria da comunicación que é, baixo o meu punto de vista, imprescindible para que un país goce dunha saúde democrática. E temos bastantes, é dicir, temos na Coruña edítanse 3, un deles é La Voz de Galicia, que ademais ten edicións en todos os outros lugares importantes e provincias, non sei cantas son, 16, algún momento tuvo 16, eu creo que son 14, non? 13, bueno, é un número moi fermoso, 13. Temos en Santiago edítase un, antes editábanse 2, e en Ferrol edítase un. E en Carballo, non sei como non puxen aquí, edítase outro que é, certo é que constituye, conjuntamente co Diario de Ferrol, con El Ideal Galego e outro de Vila García de Losa, a mesma empresa. Claro, se compuxe. Diario de Bergantiños, se compuxe, sí. Vou pasar moi rápido para que teñades unha visión global das portadas de todos os periódicos que temos en Galicia, que me parece importante, porque demostran que temos unha prensa en Galicia, e aquí só se vai ter o diseño, pero dunha alta calidade, sobre todo no que é a súa apariencia física. E, por tanto, non cabe duda que con periodistas como os que me acompañan nesta mesa, tamén de alta calidade nos seus contidos. La Opinión, que é un periódico de Faro de Vigo tamén, da mesma empresa, de Editorial Mol, La Voz de Galicia, que já digo, ten todas as edicións, Diario de Ferrol, El Correo Gallego, que é en Santiago, e na provincia de Pontevedra tamén hai os seus. É dicir, en Vigo hai 2 periódicos. Atlántico Diario, que é da familia Outeiriño, de Ourense, é dicir, que creo este periódico ali, este señor Outeiriño, pois un pouco porque o Faro de Vigo foi a Ourense a abrir unha delegación, non? Abrir unha delegación ali, entón, creo isto como unha especie de, igual, agora vou che poñer aí unha mosca cojonera, con perdón, para que che dé a tabarra, non? E creo este Atlántico Diario, e é un periódico que leva moitos anos vivindo, e que é o periódico galego primeiramente, digamos, utilizando e exprimindo as novas tecnologías. É dicir, este periódico sempre se transmitía por vía telemática desde Vigo hasta Ourense e imprimíase en Ourense. Imprimíase nos talleres da región. Algúnas veces non lles funcionaba esta vía telemática e tiñan que mandar nunha especie de disquete, normal, mandar no disquete a información, o periódico feito, xa maquetado, que maquetaba tamén en Vigo, e mandaba a región para imprimir. Levábalo nun disquete un taxista. Pero iso non é nada sorprendente, porque no ano 93 a información que se pasaba do Camiño de Santiago, por exemplo, era un caso, desde o centro que había de información en Santiago, para transmitir a información ao Cebreiro había que estar conectado toda a noite na línea telefónica, e era información pequena, se levaba toda unha noite. Entón, claro, resultaba máis barato mandar un disquete daqueles pequeninos, mandar un disquete, e así o facían, mandaban un disquete polo coche que iba facer a limpeza ou levar os periódicos, por eso. Pero a información desde a Voz de Galicia de Santiago ou de Lugo a Coruña, que é onde se imprime o periódico, hasta fai moi pouquinho tempo iba no Castro Mil ou no coche de línea. No coche de línea non sobre, e ali había unha persona da Voz de Galicia que iba a recoller. Eso non sei se ti lembras esas cousas, pero supoño que sí.
que se levaba aquí nunha canción que cada coa de Coruña. Que coche vai a Coruña? Freire. Aquí iba por... A Santiago, a Coruña. Ribadeo. Por la Ribadeo, mira, para ir a información que escribía Dolores e as fotos que facía o fotógrafo iban por Ribadeo para Coruña. Claro, e as outras delegacións non había outro sistema, non? E xa non vos digo nada as do Progreso de Lugo, porque Isabela pensa que o Progreso non tamén. O Progreso de Lugo recibía a información dun acontecemento en Samos, por exemplo, e imos de contar unha anécdota fantástica. Un acontecemento que se producía en Samos, e entonces o correspondente da zona mandaba o carrete polo coche de Lugo. Entonces nós que éramos pillos, chamábamos os de Lugo e dicíamos, oye, aí no medio do carrete vai unha foto moi interesante. E os periodistas de Lugo collían a foto interesante, que efectivamente aparecía, collían a foto interesante e o corresponsal depois enfadábase. E de pero como poñaste esa e quedou o cacharro fora. Porque a outra non contestaba. Entón, iban as fotos no coche de Lina. O coche de Lina tiña unha utilidade pasmosa, non? Bueno, despois en Vigo está xa Atlántico e Faro de Vigo, pero en Pontevedra está o Diario de Pontevedra, un periódico que hasta fai moi pouco tempo, agora sabedes que é a propiedade da empresa del Progreso, pero hasta hai moi pouco tempo era unha cooperativa de traballadores, onde os periodistas, e máis os maquinistas, etc., facían ese periódico. Agora comprou o Progreso hai uns anos e é un periódico absolutamente modernizado, como vades ver. Esta é a visión do Atlántico, de unha edición antigua, esta é de Faro de Vigo, esta é a do Diario da Lousa, bueno, que non sabía que tamén é do mismo grupo. Este ten a sede de Vila García e é un periódico local. O Ideal Galego adoptou unha estrutura que quería ser idéntica a voz, pero foi moi diferente. Sabedes que o director general do Ideal Galego é Juan Ramón Díaz, un personaje que é un periodista que foi moitos anos o director da Voz, e foi precisamente cando empezaron as edicións da Voz con ele. E ele agora está no Ideal, que é unha empresa con capital galego da Coruña concretamente, pero tamén dun señor de Santiago de Compostela que ten residencia en Buenos Aires, que se chama Florencio Aldrey Iglesias, que é un caballero que montou ali un emporio, un emigrante, ten ali hostelería, periódicos, entón comprou o Ideal Galego e despois vendeu unha parte e así el, sendo presidente da empresa. Entón, Juan Ramón Díaz o que fixo foi, en vez de crear edicións, creou periódicos independentes, pero o contido destes periódicos de nacional, de economía, de internacional, de deportes, que son de fora, de televisión, etc., a inmensa maioría dos contidos dos 4 periódicos, Bergantiños, Diario de Ferrol, Diario da Rosa e Ideal Galego, a maior parte dos contidos son exactamente iguales, son idénticos, ainda que as cabeceiras son distintas. E o Diario de Pontevedra, aí ves, un periódico absolutamente moderno, e áxil, e bom. É Lugo. E Lugo temos un periódico, claro, non hai outra cosa. E a edición de La Voz de Galicia, que está competindo, seguido, con o periódico que a Dolores pensa que non, pero sigue sendo. Que, por certo, na maior parte das aldeas de Galicia estaban suscritos ao Progreso. E cando cambiou de formato, o formato Sábana, a este novo formato, bueno, xa cambiou despois bastantes veces, enfadáronse todos os paisanos de Samos, donde eu son enfadábanse. Sabedes por qué? Nadie sabe por que se enfadaban. Porque lles tiña menos utilidade para envolver. Era máis pequeno. Pero, aí a diapositiva está un pouco atrasada, non? Sí. Está atrasada. Temos outro diseño. Sí, un pouco máis, pero xa dixe que era un pouco máis antigo. Pero, bueno, o diseño que tedes agora... Temos outras letras. O diseño que tedes agora... Letras xa na cabeceira. Pero o diseño que ten agora o Progreso, é un diseño de hai
5 ou 6 anos, non? Non, menos, 4 ou así, 3 ou 4. Non, algo máis, pero que despois xa tuvestes que sobre ese cambio volver a cambiar. Bueno, o último cambio era de 4 anos, son letras da azules. portada e azul, e as partes dos vídeos. Pero bueno, non é mal vistoso para composición, La región de Ourense é o único tamén de Ourense coa edición da Voz. Logo, bueno, aquí hai algúns periódicos de Madrid que teñen tamén certa influencia, entre eles o Mundo, que sabedes que o Mundo con el Correo Gallego cántase conxuntamente, non? De feito, o Correo Gallego non ten precio, teóricamente é o regalado, e o Mundo, o País e a Razón son os que máis se meten aquí. Este é o panorama que temos de medios, un panorama que baixo o meu punto de vista fai que os medios de comunicación teñan a partir de agora un reaxuste. Non sei se ese reaxuste vai cara á potenciación das súas webs ou non. Eu creo que a web pode ser unha axuda, pero que si estou convencido que vai cara a un reaxuste, digamos, na organización da empresa, porque son empresas con os cambios tecnolóxicos tan depresa, que se produciron tan depresa, que agora sería insoportable manter as estruturas que tiñan antes. E, ademais, creo que os periódicos teñen que facer tamén, e que van facer, un cambio non só no que é os seus contidos, como decía Sabela, que fixo o Progreso hai 4 anos, senón que terá que facer un cambio tamén probablemente na súa orientación de contidos. Quizá camiñando máis que o que eu dicía antes, a ser dar uns contidos que sirvan máis para a reflexión, para o sosego, para a interpretación, e que ademais de información interpretada, porque cando a información ben interpretada, a pesar de que todos os que estamos aquí na mesa na facultad escoitábamos aos profesores que se lles enchía a boca de auga dicindo que había que manter a objetividade, sabemos que se o periodismo se fai contando aquilo que realmente se ve e se entende, pois é un bon periodismo, ainda que interpretese desa túa visión, porque o que vai ocurrir é que os lectores van a ter credibilidade e fiabilidade no medio e tamén no periodista. Moitas gracias. Moitas gracias.